Bueno, bons días a todos, disculpade un poquinho a demora, a verdade é que somos moitísimos, o sea, realmente tivemos moitísimo éxito nesta convocatoria, estamos encantados de que estedes con nós hoxe, vamos a intentar facer unha xornada pues, agradable, despois vos vou explicar un poquinho os tempos da xornada, vale? Nada, en primeiro lugar, pois, agradecer ao Concello de Culleredo que nos acolla aquí na aula de Lembelle, o Lembelle, para facer esta xornada. Esta é a terceira xornadas de ornitificación, ornitolóxicas, octavo maratón ornitolóxico. Non sei se alguén de vos que estades aquí vai participar no maratón mañá, que levante a man. Bueno, sodes uns cuantos. Ao final vamos dar unha escoltiña rápida do que vai ser o maratón de mañá, e os que non participedes, pois outro que faremos, posiblemente até ao mes de decembro, así, pois tería esa oportunidade tamén. E nada, sen máis, pois, o dito, tamén agradecer a Jorge Blanco, a representación da reserva, a doiche paso, Jessica. Nada, grazas. Bo día a todos e moi benvenidos aquí ao Concello Culleredo. Para nos é un orgullo sempre recibir tanto a Reserva da Biosfera como o Grupo Hábitat que forman parte. Espero que disfrutedes moitísimo, non só do que vos van a enseñar aquí, senón do entorno, porque verdadeiramente somos moi privilexiados. Espero que vos guste, que disfrutedes, que repitades, que volvades a Culleredo. Non sei se moitos sodes daqui de Culleredo, pero se non sodes, pois seguro que vos enamorar do entorno do segundo concello de Culleredo. Temos a gran sorte de ser reserva da biosfera, e para nós sempre un orgullo cando nos fora aí dicir que somos parte da reserva da biosfera. Destacar sempre o traballo que tanto, bueno, está Jorge aquí, que ele sabe o traballo que fan, que é enorme para cuidar a natureza, non só, bueno, neste caso é as aves, pero bueno, eles fan un traballo día a día moi forte, sempre apoiando os grupos naturalistas e os concellos, pois estamos moi orgullosos dese traballo, porque hoxe en día sen natureza, pois nestas épocas sobre todo, pois non seríamos casi nada. Entón, nada, agradecemos moitísimo que veñades a Culleredo a participar nesta xornada. Para nós é un placer acollervos. Espero que a maratón vaya moi ben, que aprendedes moito, e nada, mañana seguramente nos visamos aquí outra vez. E nada, vos deixo con Jorge, que seguramente entender. Bueno, pois nada, bons días a todas e todos, moitas gracias Concello de Culleredo por apoiarnos unha vez máis, por ser tan activo, tan dinámico en moitos proxectos que están en marcha. Moitas gracias a Hábitat, porque todo isto non sería posible sin eles, vale? Todo o que a logística, a posta en marcha do proxecto, de moitos outros proxectos ambientales que estamos desenvolvendo en conxunto neste macroproxecto, neste un pouco proceso de desenvolvemento que intenta impulsar a Reserva de Biosfera. Como sabedes, é unha figura da UNESCO que recoñece territorios que están comprometidos co desenvolvemento sostible, e nese tabuleiro de xogo, aquí na área da Coruña, están xogando 17 concellos. A cunca do Mero, que desemboca aquí na ría, a cunca do Mandeo, que desemboca na ría da Lao, na ría de Betanzos, todos esos concellos que se sinten parte de un proxecto compartido que toca moitas cousas, non? Toca sostenibilidade, mellora dos hábitats naturais, mellora da conectividade destes espacios, avanzar por unha agricultura, unha gandeiría que este un pouco armónica con todos estes procesos, vale? Que non teña, pois, que non cause problemas ao medio natural, ás nosas augas, aos nosos espacios naturais, e tamén, como non, que sea capaz de poñer isto en valor, vale? A través, pois, de proxectos, por exemplo, turismo, vale? Na medida en que seamos capaces de ter uns espacios naturais robustos, tematizados, conectados co territorio, que estén vivos, pois poderemos atraer outras persoas que queiran ver o que estamos facendo aquí. Que están facendo na zona da Coruña, que están facendo na Reserva de Biosfera, en ese proxecto que, como vedes, ten moitas caras. Ten moitas caras de cambiar o proceso de aceleración que levábamos do século pasado, que empezou en de todos os procesos económicos, ambientais, etc., a intentar cambiar ese modelo, vale? Ser conscientes dos impactos que estamos tendo,
que existe outra forma de facer as cousas e que para eso todos temos que aportar o noso grao de arena, os cidadáns, os modelo de consumo, as administracións pública, autonómica, pois cambiando tamén a perspectiva, as entidades ambientalistas acompañando todos estes procesos dos cuales foron visionarios xa fai moitos anos, o resto da sociedade temos ido detrás. Entón, eso, convidaros a coñecernos, tedes aí a información, temos información na web, estamos en Abegondo, tanto para coñecer o que este proceso, vexo moita xente nova, pois temos tamén programa de formación, programa en prácticas, que pouco a pouco se vai construindo, se vai mellorando. Estamos traballando nestes días en un proxecto de desenvolvemento de ecoturismo para poder traballar os próximos anos en desenvolver a reserva da biosfera como un destino de ecoturismo que integre todo isto que temos, que integre a mellora ambiental, o turismo ornitolóxico, o turismo verde, o turismo no medio natural, e que proxectos como o que impulsou o hábitat do Concello de Cambre do Paso de Lontras para mellorar a conectividade nun espacio natural protegido, pois tamén se poden visitar e tamén son un atractivo turístico. Entón, bueno, sodes unha parte activa desto, sempre decimos que nestas actividades saen moitas cousas, coñecemos xente con ideas, con proxectos, e que ao final, pois, sodes un pouco os embaixadores do que se intenta facer desde aquí. A veces vamos lentos e somos conscientes delo, pero bueno, o reto está aí e sobre todo que contamos con moitas alianzas, contamos con 17 concellos implicados en Viana do Carmo, entidades como Hábitat e outras que na medida das súas posibilidades tamén van tirando de carro. Entón, pues gracias por venir hasta aquí, porque este é o escaparate para que nos coñezades un pouco mellor o que se está facendo. Pues muy bien, gracias Jorge, gracias Jessica, muchísimas gracias otra vez por apoyarnos y darnos la oportunidad de organizar estas actividades. E vamos ao tema, se nos parece a todos, sí? Cada vez vamos a casa, Nada, pero realmente nos sorprenderíamos, non? Vamos ir coñecendo. Ou podemos estar por zonas así como Burgo, que son urbanas ou semiurbanas, ou no campo, e podemos desfrutala. Con moi pouco, simplemente observando, xa vemos as cores, vemos movimentos, escoitamos, ou xa podemos ir un poquinho máis alá, comprar uns prismáticos, anotar o número de especies que vemos, donde compartir esos datos e ir un poquinho máis para cousas máis complexas. Ademais, pois eso mismo, pode ser científico, vale? Podemos compartir esos datos, podemos ir moi en profundo, podemos estudiar unha especie en concreto e desa especie saber todo, saber cando cambia a súa plumaxe, saber como se comporta, cantos ovos ten, de que color son eses ovos, a súa xenética. E isto tamén axuda moito a conservación, vale? A conservación das aves, e pensemos que as aves necesitan un sitio no que vivir. Se só conservamos o paxaro, non vamos a conseguir conservar o seu entorno, a ave non vai sobrevivir. Tamén implica coñecer como se relaciona con o seu entorno, como se alimenta, e, polo tanto, conservar todos estes hábitats e estas relacións que dispoñen, vale? Moi importante. É unha práctica que é emocionante, en moitos sentidos, no sentido de que nos gusta ir a velos, nos gusta descubrilos, saber onde están. Xa cada un ten as súas cousas. Hai xente que lle encanta contar e que lle encanta ver cantos e conseguir o máximo número, sempre, por suposto, a distancia e con respeto, e dicir, ostras, onte había 5 mazaricos rubios e de repente o día seguinte hai 20 e iso xa lle gusta. Hai xente que hasta colecciona sellos das aves ou que vai coleccionando calquer tipo de etiqueta ou, bueno, eso xa falaremos despois. Entón, non só emocionante a nivel de adrenalina de querer sair, sino tamén nos xenera emocións un pouco mellor máis relacionadas coa oxitocina ou coa endorfina, saímos ao campo, nos relaxamos, nos sentimos ben, e tamén incluso nos xenera certas emocións de satisfacción, ou certo, non relacionado co amor, nos sentimos, nos fai sentir ben, así a grandes rasgos. Podemos facelos solos, e disfrutalas, e pasar un tempo con nós mesmos, ou aproveitar ese tempo para reunirnos con outras persoas. Non temos que estar nun bar, podemos estar no campo e observando uns paxaros, por exemplo. É relativamente accesible, por suposto, isto depende da situación, pero, bueno, podes velos, podes escoitalos, estar de pé, podes estar sentado, e hoxe en día hai moitísimas tecnoloxías que nos permiten
pois disfrutalos tanto no ordenador, mirar antes de salir, como onde se atopan incluso camps, bueno, hai de todo hoxe en día. E, ademais, pois é moi practicada. Así algún dato, a Sociedade Española de Ornitoloxía ten 12.000 socios. En Reino Unido, que xa son moi frikis das aves, pois a RSPB, a Royal Society for the Protection of Birds, ten máis de 1 millón de socios. E todas estas asociacións e outras se agrupan na Birds International, que ten máis de 10 millóns de socios. É dicir, é unha práctica que din que en Reino Unido compite co fútbol en número de aficionados. Bueno, e vamos entón a falar un poquinho. Que é unha ave? Vale, aquí temos diferentes fotografías. Se pensamos que é unha ave, pois podemos pensar que é aquele que ten pico, por exemplo, pero bueno, temos aí ornitorrincos, o ornito ven de ave, pelerrinchos de pico, pero bueno, sabemos que o resto non se corresponde. Entón vamos a ver un pouco certos caracteres que poden ter en común as aves. Bueno, aquí hai un pequeno problema da presentación, son animais vertebrados, tetrápodos, vou dicir isto agora, endotérmicos, ovíparos, con plumas, con... non é importante, osos neumáticos e con pico, vale? Con un peteiro corno, pero vamos ir pasiño por paso, entón non vai haber problema. Vale. Son animais, bueno, as animacións parece ser que van... salen regular. Un pequeno fallo, non sei por que, eso da presentación anterior, non sei por que sale así. Aí está, perfecto. Ahora. Sí. Son animais, vale, básico. Que significa isto? Que a diferencia das plantas ou dos fungos, móvense. O seu comportamento é clave para a hora de observalas, vale? É dicir, podemos estar no campo, bueno, e tamén para a fotografía. Vamos a estar, non sei se a alguén lle gusta a fotografía de natureza, ou se vexo unha man levantada. Moi ben, pois que lle gusta a fotografía de natureza e lle gusta sacar fotos de aves, saben que se moven, e saben moi ben. Ademais, pois, este comportamento nos sirve para identificalas. Por exemplo, ves ao lonxe un paxaro. Moitos artistas sabían nas pinturas que o que estaba ao lonxe víase gris. Cando vemos un cuadro ao lonxe, pois aos paxaros lle pasa o mesmo, velo ao lonxe e é gris, da igual que paxaros es. Entón, pois, hai que fixarse un pouco como se comporta. Pois, ao mellor, está pousado nunha rama, dá un revoloteo e volve a esa rama. Pois posiblemente sexa un papamoscas, que acaba de dar un revoloteo para pillar unha mosca ou algún outro insecto e volve a súa rama. Entón é fundamental. Despois, son vertebrados, pois son como os anfibios, como os mamíferos, como os réptiles, son vertebrados. E, de feito, están relativamente emparentados cos réptiles, teñen un antecesor común. Non sei se o sabíades isto, se vos sonaba. De feito, un pariente cercano serían os velociraptores das aves. Este fósil que temos aquí chamase Archaeopteris. De feito, vi unha mochila por aí que tiña un Archaeopteris, é un fósil do Xurásico superior, que ten características de ave, ten plumas, sabíase que tiña plumas, e tamén ten unha cola, e tamén ten unhas garras que son máis relacionadas cos réptiles. De feito, 150 millóns de anos, así, un pouquiño de tempo. E despois son tetrápodos, vale, teñen 4 patas, que se tentar desto? Pois que as anteriores están adaptadas ao bo. Parecense moito ao noso brazo, pero os dedos teñenos reducidos, teñen pois, estes dous e o quío este para suxetar unhas plumas, nada, a súa ala extendida como as nosas, e as súas patas posteriores pois teñen fusionados o que sería o tarso da tibia, e esas patas características dos paxaros tamén. Tamén son identificativos, nos fixamos nas patas, moi interesante. Hai algúns paxaros que simplemente porque ten as patas negras, como un mosquitero común, ou as patas amarelas, como un mosquitero ibérico, pois poden ser a diferencia. Outras características, vale, como tengo animación, vou non deixar así. Son endotérmicos, vale? Pode ser que significa que regulan a diferencia dos réptiles, que se hai un cambio de temperatura se poden quedar un pouco ou dormidos ou moi activos, as paxaros son capaces de regular a súa propia temperatura e, polo tanto, significa que os atopamos en todas partes. Isto foi sustancial a hora da súa diversificación respecto a esos réptiles do pasado. Entón, atopamos a paxaros tanto no Polo Norte como nos trópicos, tanto nas montañas como nas covas. Hai paxaros que son capaces de volar por riba do Himalaya. Tamén temos diferentes formas de disipar a calor, por exemplo. Os paxaros non sudan.
abren a boca e jadean, por exemplo. Se vemos un paxaro coa boca aberta e fai sol, non está enfermo, está disipando esa calor. Vale, son ovíparos, pois un pouco unha adaptación, unha curiosidade. As aves que voan tenden a poñer ovos máis abalados que as aves que pasan máis tempo no chan, que voan, que non son migratorias, digamos, aínda que voen, non migratorias. E tamén, pois, que se son redondos é unha ventaxa se aniñas no chan, unha desventaxa se aniñas nunha árbore. Pero, bueno, a relación que se atopou principalmente era por aerodinamicidade á hora do voo. E despois, curiosidades, o ovo máis grande do mundo, que pensades que o ten? A avestruz, exacto, con 1,5 kg. E o paxaro máis pequeno do mundo tamén pon o ovo máis pequeno do mundo, que é un pequeno colibrí cubano, que pon un ovo de 0,5 gramos. Bueno, é un colibrí de Cuba. Por certo, aquí non temos colibrís, vale? En Europa, en Eurasia, non tivemos a sorte evolutiva. Vale? Aí estaban as animacións. E teñen plumas, vale? As plumas moi chamativas para a identificación, pero a elas sirvenlles para esa adaptación ao voo, sobre todo, son illantes, protéxenas da radiación ultravioleta, tamén valense para camuflaxe, fundamental para a hora de supervivencia, non olvidemos que falamos de animais que teñen que sobrevivir no medio natural, e tamén para comunicación. Decir, bueno, o típico exemplo podría ser o pavo real, como un animal pode sobrevivir sin necesitar as plumas para camuflarse, como pode sobrevivir con semellante cola chamativa, pois porque lle ofrece unha comunicación no aspecto sexual para atraer as femias. Por exemplo, tamén temos este paxariño. Sabedes que paxariño é? Carbonero, escutei por aí. Sí, exacto, carbonero ou ferreiriño abelleiro. Chámaselle carbonero por esa corbata que ten. Bueno, pois un pouco porque se supón que a xente que iba a mina a traballar co carbón, cando volvían tamén traían o peito, pois na camisa negra, non? Este animal ten esa corbata e está relacionada coa súa agresividade. Hai estudos que o demostran. Entón, se un carbonero con unha corbata moi negra se atopa con unha corbata menos negra, o que ten a corbata menos negra vais a afastar, porque vai dicir, ui, este ten uns niveles de pigmentos que se asocian coa agresividade moi altos, non me interesa pelearme con ele. Bueno, outro nome que ferreiriño abelleiro, bueno, de abelleiro porque ten así unha apariencia de abella tamén, e ferreiriño porque o seu canto fai chichipa, chichipa, moi repetido, non? E como se fora un martelo golpeando un xunque. Hai outros ferreiriños, en castelán, por exemplo, el herrerillo, non? Pois tamén é porque ten ese canto repetitivo. As plumas son diferentes segundo onde se atopen, a función que teñan. Hai as que están nas ás, que son as remeiras, as rectrices, as remiques, perdón, están as da cola, que son as timoneiras, a que te axudan na dirección. Despois hai outras plumas de contorno, semiplumas, que sería algo intermedio, o plumón, que é máis relacionado con manter a calor, e as fitoplumas, que están relacionadas coa sensibilidade ou coa protección, como poden ser as nosas pestañas ou as vibrisas dun gato, non? Pero, bueno, isto está tamén en estudo. Vemos aí unha estrutura típica dunha pluma. Teñen o canón ou cálamo, que se suxeita ao corpo da ave, co raquis, onde se estarían as barbas, e as bárbulas que unen entre sí esas pequenas barbas para que ofrezcan esa impermeabilidade, vale? Se non tiveran as bárbulas, teríamos un plumón, quedan máis soltas. Vale, tamén lles axuda, por suposto, para o voo. Están feitas de queratina e teñen sensibilidade nas plumas. Se lle cortamos unha pluma a unha ave, pode falle daño. Vale, a hora de ver a ave, as plumas son fundamentales e se decimos a alguén, vin unha ave amarela. Era amarela por arriba e branca por debaixo. Estamos lle metendo nun compromiso. Temos que intentar ser un poquinho máis específicos. Oye, pois na zona da nuca era tirando a castaña. Na zona do píleo, que lle chamamos tamén a corona, que lle chama aí, pois en cambio era negra. Ao redor do ollo, o anelo orbital era amarelo e as remices primarias pois eran diferentes que as secundarias. Vale, entón eso, bueno, pois pouquiño a pouco, vale? Sobre todo nos fixamos na cola, na rabadilla, que nós en galego chamamos de mitra, porque é similar ao forma do sombreiro dun bispo, o lomo, o dorso, e na cabeza e na cara xa temos de todo. Xa temos anel ocular, temos bigoteiras se sale de enriba do pico, bridas se salen xusto do pico, e isto axuda moito, sobre todo para nós, para fixarnos, para identificar, e se queremos que alguén nos axude a recoñecer o que vimos. Vale. E estas plumas cambian ao longo do ano. Hai diferentes tipos de muda, hai as mudas que son totais,
e hai animais, hai paxaros que cambian todas as súas plumas nun momento determinado do ano. Isto fano, por exemplo, os patos, os ánades reais, perdón, que é este patiño que temos aquí. Este, cando chega ahora, nesta época, un poquinho antes, ao final da época reproductiva, e xa tiveron crías, pois cambian a súa plumaxe totalmente. Pasan a vestirse coa mesma roupa que teñen as femias, porque non poden voar. Cando cambian as súas plumas, cambian todas a vez, entón quedan indefensos, non poden escapar. Entón prefiren ter unha coloración máis críptica. Agora mesmo, seguro que vos fixades en patos e os vedes que están cunha plumaxe rara, como pues están un pouco cambiando de vestimenta e pasarán a ter esta plumaxe en breve. E despois hai a muda que é parcial, que a cambian pois, moitos despois de reproducirse para antes da migración, algúns a cambian xusto antes de emprender a migración para volver ao sitio onde van criar. Un exemplo é o pardal. O pardal cambia de plumas xusto antes de criar. Unha vez cría, se lle van desgastando ese plumaxe. Entón, algunha vez podemos ver pardais que nos poden parecer diferentes especies e ao mellor, se o vemos en primavera, ten esta coloración, máis co babeiro moi marcado, ese negro case sempre está relacionado con cousas de comunicación e cando pasa a época reproductora, pois ese plumaxe se desgasta e teñen colores máis discretos, coa cabeza xa menos gris e menos marcada a coloración. E o da esquerda sería unha femia, non? Casi se parece máis o macho a femia en inverno. Vale, alguna pregunta hasta aquí? O mellor das mudas ou das plumaxes? Vale, pois continuo. Teñen osos neumáticos, é dicir, teñen osos especialmente lixeiros e vacíos que lle permiten voar mellor. Bueno, pues como están a súa vida depende moito do voo, pois isto é unha adaptación a ese tipo de vida. E ademais, o seu sistema respiratorio, aínda que parecido ao noso, teñen tráquea, teñen bronquios, teñen sacos aéreos, que son como uns sacos vacíos que se lle incrustan incluso un poquinho no esqueleto, que lles vale, un, para ser máis lixeiros, e dous, para acumular aire. Vale, cando están nas alturas van ter dificultades para ter oxígeno, teñen ali aire acumulado e así poden producirse ese intercambio gaseoso nos pulmóns. E todo isto, pois eso, adaptacións a esa vida aérea que moitos teñen. Que máis o peteiro? Pois o peteiro é característico, outro rasgo que temos que fixarnos se queremos identificar un ave, e está moi adaptado ao tipo de vida que levan. Moitas veces a súa alimentación. Pois eso, por exemplo, os patos ou aves acuáticas que dependen do medio mariño, pois é un tipo de vida que leven, van ter un pescozo máis largo, un pico máis longo, ou, por exemplo, as limícolas tamén. E despois tamén teñen linguas, paxaros, non sei se o mellor tiñen esa curiosidade, tamén teñen lingua, ainda que un poquinho diferente, e teñen o canto. O canto, a súa capacidade de fonación, podese decir que é máis complexa que a nosa. Teñen un órgano fonador que se chama sirinxe, non teñen cordas vocais, e son capaces incluso de emitir dúas frecuencias diferentes a vez, dous cantos diferentes a vez. E tamén teñen a capacidade de cambiar de alto a grave, pois moi rápido, por exemplo, e ademais algúns de imitar cantos. Isto tamén está moi relacionado co seu tipo de vida, coa comunicación, pois vale para topar parella, vale para marcar un territorio, ou vale como moitos paxaros sociais, como por exemplo o arrendajo, a pega marzán, que se avísanse cando hai en perigo e empezan todas a facer ruido e así consiguen ao mellor botar un intruso ou avisar de que está ali. E aí as rapaces non fastidiaron. Son moi ruidosas. Vale, cantas especies pensades que hai no mundo? Así, vamos a xogar un pouco agora. Número de especies diferentes, digamos. Medio millón de especies. Menos. Menos. Número de especies falamos. Serían de alrededor de 10.000 especies, pero digamos número de aves. Número de aves, estos son por suposto cálculos que están feitos científicamente, pero son modelos, non contalas todas unha por un non é posible. Cantas pensades que pode haber número de aves? Ahora sí que falamos de total. ¿Te refieres a subespecies y demás o ejemplares? Exacto, exemplares, individuos. A ver, millóns, non? Vale, e onde pensades que hai máis? En que continente pensades que hai máis? Aí sí que hai 5, non? Ahora, bueno, se barallan máis.
Deciden así o primeiro que se os veña a cabeza. Vale, pois imos ver. Ui, vou a ver a animación a ver se ve. Vale, maior diversidade en América, vale? De 10.000, pois ao redor de 7.000 estarían en concreto en América do Sur. Europa, pois quedaría do redor da cuarta de 5, con 950 especies diferentes. Bueno, non o pon aquí, habría 50 millóns de aves, 50.000 millóns de aves no mundo, se estima. España, pois eso, 668 especies, a nivel da Unión Europea moi rica en especies, e Galiza, pois de esas 668, pois alrededor de 424. Bueno, teño aquí unha pequena animación, pois en Colombia é onde topamos maior número de especies. Despois iría Perú, Brasil, Ecuador, e despois xa estaría en Asia por aí, no cuarto posto Indonesia, India, Malasia, e por último, bueno, pues un pouco referencia do tamaño, teños por aí a España e Galiza. E eu que, donde máis vexo aves en Galiza, digo que chéganme. Pero, bueno, eso, como dixen antes, cada un que lle gusta, e a xente que lle gusta coñecer as aves tropicais ou de outra zona, e a ornitoloxía ten gustos para todo. Bueno, pois xa estou rematando, bueno, unha historia que me quedou antes sin contar. Hubo unha ornitóloga, desto, bueno, pues que os digo que a ornitoloxía é unha afición moi bonita, que se chamaba Phoebe Netzinger, a ver se pronunciei ben, e esta tiña 49 anos, e a esta idade lle diagnosticaron un cancro. Ela era ama de casa, tiña fillos, e nunca puidera dedicarse a súa vida a máis cousas que lle gustaría, e no momento que lle diagnosticaron esta enfermidade, decidiu ir polo mundo mirando aves. Dixo, bueno, pues, no tempo que quero que me quede, pues voume ver cantas aves podo ver. Viu 8.400 especies, nas 10.000, imaginado, pues no seu momento estaba número 1 como persoa que máis aves veu no mundo. Agora xa quedou un poquinho máis atrás a marca, e fixaros que lle daban 5 anos de vida e faleceu ao final 18 anos máis tarde nun accidente de coche despois de ver unha ave en Indonesia. Entón, bueno, pois eso, a ornitoloxía é unha afición, pero ademais é algo que nos vai acompañar sempre a onde vayamos e que só nos pide cambios, se nos pide algo cambio, pois o respeto pola natureza e o seu cuidado, non? Porque sin ela non habería esta posible, pois, afición. E nada, esta sería ahora esta parte de introducción, se tedes algunha dúbida, alguna pregunta, aproveitade, sí. Bueno, as mudas, se diferenciaba cando se facían, non? Pero un mesmo páxaro pode ter varias mudas no mesmo ano. Poden ter, depende da especie, pero algúns poden ter dúas. A mellor despois de criar mudan a plumaxe para migrar e despois cando volven, para antes de reproducirse, mudan a plumaxe para, pues, para topar parella, por exemplo. Sí. ¿Están en disminución o están...? Como? ¿Están en disminución la población o...? Pois, mira, é unha pregunta complexa. Hai un estudo, por exemplo, en Norteamérica, que desde os 70, pois se calcula que hai 3.000 millóns de aves menos en Norteamérica. Ese é un. Por exemplo, tamén depende do hábitat que habiten. En Galiza, por exemplo, ou en España, as aves forestais teñen un xeiro aumento, pero, por exemplo, as que viven en hábitats agrícolas, como están cambiando o uso das terras, cada vez que hai agricultura máis intensiva, e cada vez, bueno, por exemplo, Galicia máis espacio forestal, pois están baixando moitos os seus números, e as principais especies que están en peligro de extinción están ligadas ou a zonas húmidas ou a hábitats agrícolas, por exemplo. ¿Y es cierto que aquí en Galicia está disminuido el número de gaviotas? De? Gaviotas. Ui, aí pillasme, non estou segura. Eu tamén o teño escoitado, pero non sei se a mellor Santi pode comentar vos. Gaivota parte amarela, que temos aquí na cidade, entre as pelladas e tal, está tendo unha disminución moi importante, de unha fala de 30-40%. Realmente non se sabe por qué, posiblemente xa moitas causas. Unha delas pode ser o pecho dos vertedoiros, onde cada vez temos os descartes na pesca, que non se controlando máis. E logo, últimamente, tamén están tendo problemas de enfermedades contagiosas, este día un episodio esta semana, no caso de Vilaudins, en Trabuco, morreron varias decenas de gaivotas, entonces, entre elas tamén se remiten reales, virus, populismo, realmente igual non se sabe moi ben onde é, pero realmente sí é certo que a gaivota parte amarela, esta que é tan común e que moita xente odia, está tendo unha disminución moi grave, moi grave.
Sin embargo, vexo máis, eu non sei se son bombas, pero dese estilo, eu agora vexo moito, non sei se que me fijo máis tamén, que pode ser, pero vexo máis o perfección. Posiblemente refieras ao pombo, ao Pode ser, é que eu intentei buscarla, pero parecía máis ou menos normal, pero como máis delgadinha. A ver, a rula turca, a torta Sí, é que turca... parece, claro, pero a miña experiencia é buscar máis. A rula turca nos anos 70 non existía en Galicia, pero foi en Madrid desde o oeste de Europa. Mantense a población, desde que chegou, pues vai empleando un poquinho de distribución. É que os nenos Pero esa se mantén. Aunque sí é moi chamativo os pombos. Pombos hai en todos os lados, muchísimo. Que criaban nas árboles... Sí, eu penso, o sea, cando busquei pareceume esa, pero... Sí, a palabra torcar, o pombo, usamos esta parte, volve su urbanita. Temos Pero en todas partes, na cidade, sí. Na cidade tamén, pero fomos a Sí, ser no un campo elegido, e vimos unha pila, e vas na costa e vas unha pila, e vas Eu cando ahora as perdices económicas, as palabras xa non vemos, eu creo que as nosas perdices económicas de hoxe en día son os pombos que hai nos prados e nos cultivos que quedan, ¿no? Porque realmente é superabundante o pombo. E son os que consiguen sobrevivir aos cambios constantes, ¿no? De feito, o pombo, comentaban a mí que está sendo xa un espectáculo que vai a ver a xente ao dormideiro este que hai en Cáceres, de máis de 1,5 millón de exemplares, que van a dormir todas as noites ali, e vai moitísima xente a ver. Na comunidade de San Xavier de San Carlos hai un dormideiro de varios tempos. Alimentados tamén as descargas que fai no porto, das de cereales, todo eso aproveita tamén ese recurso. É un paxaro, neste caso o pombo, que criaban as árboles, os arbustos altos, ahora mismo está criando debaixo dun alero, o sea, andouse no lugar de cría xa, de unhos anos esta parte vemos nidos de pombo, os postos debaixo dun cartel publicitario, unha esquinilla, que facemos todas palomas, hasta no paso de Mariñán, que fomos hai 2 semanas, xa tiñamos ido máis veces e eu non confía, ou non me fijara. Pero é que foron unha chea, por iso me chamaron a atención, porque eran moitos. Bueno, e sabedes que é a especie de ave máis abundante, que ten máis número de individuos? Seguro que o sabedes. Non o sabedes que o sabedes, pero o sabedes. A galiña, vale? O polo. Bueno, pois iso estaría. Moi chula a introducción de Vivi, donde, claro, hai que decir un poquinho que é un ave, as súas características e todas estes detalles que teñen os pasaros. Vamos a ir un poquinho, a miña parte, un poquinho ir ao práctico, non? Como desenrolar ou como aproximarse ás aves, digamos que útiles vamos a estudiar. Temos aquí unha mostra de guías, de material, no descanso, cando vayamos, pois podedes vos acercar ao final e vos podedes mirar ou consultar calquera libro destes, o material que teñamos. Bueno, observar aves. Hai unha serie de puntos moi importantes que hai que ter en conta, moi importantes. Aí están un poquinho resumidos, ou vou tirar un poquinho deste resumen, porque vamos a intentar cumplir os tempos. Falábamos de que ás 11:30 vamos a intentar ir para ali, vou ir un poquinho rápido, pero bueno, son cosas moi sinxelas que vades, digamos, que utilizar moi facilmente e tal. Vale, vamos con a primeira, comportamento do ornitólogo. Sempre empezamos por aí. O respeto á natureza, o respeto ás aves, o non interrumpir os seus procesos naturais, non intentar aproximarse excesivamente a un ave á hora de observala, o comportamento, digamos que referente non só ás aves, ás árboles, aos animais, hai que intentar, digamos que interrumpir o menos posible esas dinámicas naturais que les teñen, non? Entón, é sempre moi importante pois ter en conta esas pautas, non? Ese comportamento. Aí temos un par de imaxes, pois, bueno, correndo detrás das gaivotas, ou ese fotógrafo que está igual moi cerquiña dese paxaro, pois son exemplos un poquinho extremos, pero se hoxe en día a afición á fotografía, a veces en certos momentos, pois igual non hai tienes que sacar a mellor foto do mundo para ter o mellor recordo do mundo, entón esa aproximación podemos espantar a ave, escorrentala, esa é unha ave migratoria que ven de viaxar 1000 kilómetros e chega á costa e nós a escorrentamos outra vez, pois igual, colle, intenta facer entre os 50 kilómetros e morre xa de cansancio. Entón ese tipo de comportamento é moi importante, non? O benestar das aves é o primeiro, non? Unha boa observación, foto non significa molestar, o que estaba dicindo, sempre a distancia. Para isso temos as ópticas, depois falaremos das ópticas, dos prismáticos, dos telescopios, e realmente, hoxe en día, pois, o que podemos ter entre mans,
digamos que a tecnoloxía, digamos, manual das ópticas é moi boa, entonces a moita distancia podemos ter observacións moi boas, incluso coas cámaras digitais que existen hoxe en día, non? Respetar as propiedades e limitacións, bueno, eso é moi importante, porque a veces nos metemos nunha finca que está pechada porque queremos ir a ver tal cousa, tal bicho, tal planta, e temos que ter un poquinho de autorización do propietario, que eso é moi importante. A veces non é monte, non todas as fincas son de todo, ni nos podemos meter en espacios públicos, en espacios abertos, ter en conta sempre as limitacións dos espacios naturais. Está vendo últimamente moita presión sobre entornos naturais, sobre os parques nacionais, hai moitísima visita. Con isto do COVID, todos nós nos lanzamos un pouco á natureza, a veces un pouquiño descontroladamente, non? Entonces, nos mesmos parques naturais, nos mesmos parques nacionais, están tendo moito problema por demasiada xente que está chegando, non? Entonces, pues, bueno, respetarse esas limitacións que sempre vamos a ter. E logo, compartir a afección. Eu creo que compartir, xa che poden gustar as bicicletas, as motos, o Fórmula 1, o automobilismo, os paxaros. Compartir a afección é unha cousa moi agradecida, porque vas coñecer xente que participa un poquinho do teu hobby, iso te axuda moito a socializar tamén, a compartir coñecemento, a avanzar se cabe un pouquiño máis a hora de aprender. Entón, pues, bueno, a sociabilización eu creo que é boa. Saímos do confinamento, parece que... Eu recoñezo, eu creo que me volvín un pouquiño así máis huraño, porque vivo no rural, que botei por bastantes meses con pouco contacto. Entón, eu creo que, bueno, isto verémoslo seguramente era como consecuencia do COVID, eu creo que esperemos que non nos hayamos volto máis individualistas, que compartamos. Bueno, unha entidade como Hábitat, que somos todos compañeiros e nos levamos moi ben todos, pois é igual o lugar se te interesan a fauna e a flora, non? Factores que influyen no can, o hábitat, moi importante. Diferentes hábitats, eso podedes marcalo no cerebro, diferentes hábitats, diferentes especies de paxaros. Entonces, nós se visitamos ahora, vamos para un volteo aí a Ría de Burgo, vamos a ver especies adaptadas a ese medio de limo, de marisma, que as aves que podemos ver no entorno destes xardíns do botánico ou nun bosque, non? Tema, as especies que vemos nunha campiña galega é moi diferentes que podemos ver nun eucaliptal o que podemos ver nunha carballeira. Entón, pues, bueno, eso a hora de sumar especies, ou a hora de intentar chegar, bueno, pues eu quero a ver cantas especies podo ir vendo ao longo do ano. Tedes que ir cambiando de hábitat. Vou a ría, vou a unha zona costera, vou a unha zona de campiña, vou a unha fraga. Pues todo eso é moi importante. Ao final do ano, se visitades cantidades suficientes de hábitats distintos, posiblemente, o que está empezando, temos tanta variedade de paxaros en Galicia, falábamos que a última listaxe de aves de Galicia supera xa as 400 especies, pois igual nun ano das especies relativamente sinxelas podedes chegar a 50, 60, 70 especies, se visitades lugares distintos, non? Horario e época do ano, bueno, para ver paxaros sería interesante madrugar un pouquiño ou atardecer. Esos dos momentos do día son moi chulos, porque hai menos xente por aí circulando, os paxaros están veñen da noite, están con fame, están máis activos, están nesas horas mormiñas de temperatura, e, bueno, é os momentos axeitados, o amencer ou atardecer. Se vades un día de brao a media tarde, os bichos están moi parados, non? Entón, aproveitar esos dos momentos do día, non? Época do ano, pois é clave. A época do ano é fundamental, sobre todo aquí en Galicia, que somos un lugar onde crían moitas especies de paxaros, pero é un lugar de paso onde as migracións e onde as aves que migran, pois teñen lugar de parada. Entonces, así como regla xeral, en que podemos ver paxaros todo o ano, en calqueira sitio, como ben decía Vivi, pois as épocas clave para ver moitas especies de paxaro, pois iría desde finais do brao, desde o mes de agosto hasta o inverno, porque nesta época, inverno e principios de primavera. En pleno brao temos menos especies, que nos quedarían as nidificantes, pero neste fragmento de migración hacia o sur de España, hacia o continente africano, que estamos agora, as especies que criaron no norte de Europa están xa baixando para chegar a África, pois paran aquí. Entón, sabemos unha cantidad de especies que igual non vemos o resto do ano.
Moitas destas especies, ou algunhas destas especies, con temporales de frío, ciclogénesis explosiva, chegando máis o inverno, pois quedan en Galicia pasando o inverno. Entón, temos especies invernantes que pasan o inverno aquí e que non as vamos a ver noutro momento do ano. E logo, cando xa chegamos a finales de primavera, eses paxaros que pasaron o noso inverno en África volven a tirar para arriba, volven a subir, pois, a migrar ao norte de Europa, ao Ártico, e volven a pasar por Galicia. Entonces, esa época do ano de inicio de primavera, pois no mes de abril, quizás o mes central da migración, digamos, de retorno para os lugares de cría, sería o mes de abril. Entón, pois, bueno, temos ese fragmento do ano que temos que estar moi atentos. Podemos estar moi atentos todo o ano, pois apuntando as especies que temos de paxaros ao lado da casa, non? Pois vemos ao longo dun ano, podemos ver un montón de cousillas. Pero neses momentos de, digamos que de movimentos de millóns de aves que temos en Galicia, sobre todo aves mariñas, un lugar que falaremos en algún momento, Estaca de Bares, agora mesmo están pasando centos de aves, centos de miles de aves que están pasando bordeando Estaca de Bares, que é o extremo máis norteño da Península Ibérica. Entón, as aves marinas van bordeando a costa, seguindo un poquinho ese lugar. Meteoroloxía, pois é importante, o estudo das mareas igual. Vamos ir a Río do Burgo, hoxe estaba a marea alta ás 7:30 da mañán, ás 11:30 está xa como a media marea, creo que marea alta é a 1:00 e pico. Entonces, parece mentira, pero ese fluxo de mareas arrincona ou esparce os paxaros dunha ría, como pode ser esta, non? Entonces, o ideal que sería, pois igual ir correndo, chegar aquí e xa ir a ver os paxaros. Bueno, correndo non, pero xa nese momento inicial que está baixando a marea, dos bichiños que están recalando nos espacios, bueno, descansando da noite, pois cando empeza a descubrir esa marea, salen todos a comer, non? A alimentarse, non? Ahora, cando cheguemos ali, vai estar a media marea, vamos a poder ver se podemos seguir vendo cousas, paxariños, pero é un momento clave. Ese momento de marea alta empeza a baixar. Eso pasa en todas as rías. En todas as rías galegas ten un momento óptimo, unha hora do día, onde se estás ali nesa hora de día, case vas poder ver todas as aves que pasaron a noite ou que están, digamos que recalando nesa ría, non? Entón, todas as rías hai que coñecelas, as mareas tamén, e eso antes de salir, todos miramos as mareas como están, sobre todo cando salimos a estes espacios, non? E a meteoroloxía, pois tamén é moi importante. Parece mentira, pero os ornitólogos, cando veñen ciclogénesis explosivas, cando veñen meteorolóxicamente hablando mal tempo, estamos moi atentos, porque nestas borrascas que agora mesmo, como decía antes, estamos vendo a migración de norte a sur, os paxaros de América están facendo o mesmo, están migrando de norte a sur. Entón, destes furacáns ou ciclóns que hai en América, a veces, bueno, poden chegar a Europa en forma de borrasca debilitada ou a veces non, como hortensia ou tal. Pois nesas borrascas ou neses tal, poden meterse os paxaros migrando, non salir desa borrasca e chegar a Galicia. En Galicia, como estamos na Esquiliña, temos a gran sorte de poder recibir paxaros americanos, incluso de Asia tamén, o sea, casi de todos os continentes de Asia e América, non? En lugares como Valdayo, lugares como Ponteceso, con nuestro querido José Luis Rabuñal, que é unha auténtica eminencia no tema dos paxaros, que, bueno, alguna vez nos dá unha charla, sobre todo cando damos a sesión de escola de naturalistas, que tamén vos recomendo que vos apuntedes. Este ano lanzaremos, estamos con unha, lanzaremos dentro de un mes e pico. Pois José Luis Rabuñal nos dá unha charla, unha persoa que é abogado do Estado, que é aficionado aos paxaros tardíamente, porque empezou a observar os paxaros a partir dos 30 anos, e ahora mismo é unha persoa recoñecida a nivel, non digo mundial, pero sí todo o mundo venera a José Luis Rabuñal, tanto no dos 80 anos, e realmente, pois, ten moi pateado a zona de Ponteceso, a barra de Ponteceso, e ten, non sei, agora nas xornadas de campo que levarán en torno a unhas 4.000 xornadas de campo avistando paxaros, e todo anotado rigurosamente, é unha auténtica pasada. A parte, como transmite, nós intentamos transmitir pasión sobre esta materia, non? Porque nos gusta moito, desde fai moitos anos, pero este home vos recomendo que asistades a algunha charla de José Luis Rabuñal. Entón, climatológicamente, cando temos mal tempo, pois saída á costa, con cuidadiño, que non vos leve unha ola, pero si se vades a Punta Arminia ou se vades a lugares como a Torreder, os montes de San Pedro, podedes ver bichos que igual non vedes non volvedes a ver na vosa vida, como gaviotas polares, gavión hiperbóreo, o sea,
falaropos, hai bichos que distí que os ves nas guías e non aparecen en Galicia, bueno, poden aparecer pintados no mar, no océano, pero achéganse á costa. Mascatos vense case todo o ano, pero nese momento dun temporal moi forte, poden incluso sobrevoar a Torre de Hércules. Parece increíble, un mascato que é un bicho que cría en Escocia, na Bretaña, na zona norte, e que logo migra, pero separado. Pero cando hai unha borrasca moi potente, os bichos están moi cerquinha da costa. Entón, é moi importante. Non é da costa americana, pero este inverno atopei un escribano nival ali en Punta Herminia. En Punta Herminia. Ademais, estuvo unha semana, estuvemos sacando fotos de todo. Mira, ese é un detalle, ese escribano nival, que depois podemos ver nunha guía, un paxariño, unha escribenta, non? Que aquí, fai 80 anos, nos anos 80, nos anos 70, ibas a Baldaio e había bandos de decenas deles. Hoxe en día, ver un escribano nival é moi complicado. É un lugar moi claro de ver escribano nival é o dique aquí na Coruña, o dique de Abrico, e a zona de Punta Herminia. Ao longo dun inverno, actualmente, o tema da disminución do escribano nival posiblemente sean causas climáticas, cambio climático, xa non fai tanto frío no norte, xa non baixa. Pero se queramos tentar ver un escribano nival, que sería unha cita chulísima, porque é un bicho precioso, verdad? Preciosísimo, teríamos que ir, no inverno, decembro, xaneiro, febreiro, a Punta Herminia ou dique de Abrigo. Posiblemente, se temos sorte un día, podemos ver un escribano nival. Actualmente en Galicia, citas de escribano nival ao longo do inverno temos poucas decenas, exemplares individuales ou grupiños moi pequenos, pero tanto José Luis Rabuñal como José Souza, tamén socio de moitísima experiencia, un referente tamén a nivel peninsular, José Souza nos describía estes bandos de escribentas das neves de decenas, 60, 100, nas zonas de Baldaio, nas zonas de sistemas dunares ben conservados. Moi boa esa cita e moi chula. Vou tirar un poquinho desta diapositiva, xa teño todo aí misturado e xa aproveitamos, para controlar agora un pouquinho. E 17. Vou intentar ir un poquinho rápido, xa as outras diapositivas as paso rápido, vou intentar concentrar a explicación nesta. A vestimenta, cando saímos ao campo, se chove, hai que ir abrigado. Roupa cómoda, non moi chamativa, que nos permita, levar as nosas ópticas, ir cómodamente, para levar os nosos prismáticos, unha cousiña que clásica, os que estamos un poquinho estades acostumbrados a sair ao campo, calzado cómodo, calzado impermeable. A óptica, a óptica é, para empezar a ver paxaros, é fundamental. Empezar con unha óptica mellor ou peor. Se é mellor, é óptimo, pero buscar uns prismáticos que sean cómodos, que non pesen moito, dos prismáticos que podemos recomendar, hoxe en día hai moitas marcas, se falamos de precios podemos falar de poucas decenas de euros hasta 4.000 euros nos prismáticos, é unha auténtica locura en marcas xa de primer nivel, non? Pero importante dos prismáticos é que teñan unha certa calidad, podemos falar de marcas se queredes, Minos, Vortex, Opticron, nós temos uns que salen bastante bons, que despois levaremos algún, creo que son Opticron, non? Sí. Pero, podedes ter uns bons prismáticos por 100 euros, posiblemente. Non de gama moi baixa, pero xa que valen perfectamente para sair no campo. Pero o importante do prismático é esa calidade e logo os aumentos. Que vos recomendamos en aumentos? Pois un 8 por ou un 10 por. Non os vallades o 6 por nin o 12 por. O 12 por, digamos 12 aumentos, serán prismáticos moi pesados. O 6 por vai che dar pouco aumento, o sea, non os vas a aproveitar moi ben, podes aproveitar porque son 6 veces o que ti ves, pero nese rango de 8 por 10 por sería o interesante. 8 por 42. 8 por 42, o 42 é a cifra da luminosidade que pode ter, a rango por onde entra a luz. 8 por 42, 10 por 42 está moi ben. Estes prismáticos son moi, digamos, teñen unha flexibilidade moi boa. Podes observar paxaros nunha fraga, nun entorno pechado, de árbores, ou podes tamén aproximarte a espacios abertos. Xa 8 aumentos ou 10 xa te axudan bastante. Entón, o tema dos prismáticos é moi útil e super necesario ter uns prismáticos. Guías de campo. Vamos cos telescopios. Telescopios, cando xa cubres un poquinho esa primeira fase, que empezas a ver paxaros, te chaman a atención, compras os prismáticos,
A segunda fase xa sería pues, comprar un telescopio. Eu esta fase reservaría un poquinho no tempo. Primeiro intentar acercarse ás aves máis próximas, as do xardín, as da nosa horta. A partir de aí, pues, vamos empezando a sair a espacios un poquinho máis abertos, pero con eses prismáticos de 8 por 10 por nos van a valer. Pero un momento que xa que ollamos moita afición ou xa nos guste, vamos a mirar un telescopio. Tamén nos telescopios estamos falando de un telescopio de boa calidade, de pouquiños centos de euros, hasta como os FEIS, os esvalos que estamos falando de 2.500 euros, 3.000 euros. Son telescopios que xa miraredes por eles, vese, pero moi bien, non? Que pasa? Fai poucos anos, o Lidl sacou un telescopio que costa 30 euros, que non está mal, que o decimos todos. Se eu fai 30 anos tivera ese telescopio, eu non hubiera comprado. O que pasa que a clave non é o telescopio, que ainda xa unha óptica, uns aumentos bastante bons, con unha calidad razonable dentro dos 30 euros, pero que lle falla ese telescopio que tes que ter un bon trípode. Que non podes, se o telescopio é malo, tirando a calidad mínima, se non tes un bon trípode que o xuxeite, pues non compras o telescopio. Entonces, se vas a un bon trípode, pues vas a ir aos 50, 60, 70 euros. Entonces, pues xa, ese telescopio de 30 euros xa non é tan barato. Pero sí, para un neno, para empezar, pues non está mal. A mí me gustaría telo a fai 30 anos. Sí, seguramente o hubiera comprado. No grupo temos algún, e bueno, pero bueno. Guías de campo, pois fundamental, se queremos ir ao campo a ver paxaros, pois temos que tirar das guías de campo. Aquí temos unha representación bastante grande, incluso hai historia das guías de campo, un poquinho como foron avanzando as guías de campo. Non vamos a ter tempo, pero vou un poquinho coas recomendacións máis rápidas e máis xerais que a mí se me ocurren, vale? Primeiro, centrar as aves de Galicia. Temos esta guía de Bahía que ten unha edición anterior, que igual podedes encontrar incluso en librerías de segunda man. As ilustracións son de Carlos Silvar, socio, membro de Sociedade Galega de Historia Natural, compañeiro de 1000 batallas. É unha guía que circunscribe as aves a Galicia. O mapa de distribución é o mapa de Galicia, non? Entón, dache unha información que en función do colorido dese mapa, se van a marcar en verde as aves sedentarias que podemos ver todo o ano. Se está marcado en azul non se ve, pero bueno, se está marcado en azul son aves que pasan o inverno con nós, e se está marcado de amarelo, pues son aves que crían en Galicia. Entón, eso se che dá moitas pistas. Visualmente recoñeces un ave, dices, pareces a non sei que tamén é moi claro, é moi importante, pois todos distinguimos unha cegoña, unha paloma, un gorrión. Entón, esas referencias de especies moi comuns son fundamentais para recoñecer as outras máis difíciles. Porque cando vemos un paxaro, por exemplo, a rula turca, non? O pombo, dices, parecía unha paloma das da casa, das que andan polos parques, non? Entón xa estás levando a pombo, rula turca ou tórtola europea, ou rula europea. Entón, esas especies de aves moi sinxelas que todo o mundo recoñece. Pois é importante, xa temos unha referencia, xa non partimos de cero, partimos desa referencia desas especies moi comuns, vale? Seguramente, se imos preguntando un por un, me podedes decir 10 especies moi comuns que recoñecedes. Martiño peixeiro, alguén o recoñece? Eu creo que posiblemente moita xente, nos documentais. As cegoñas, o que falaba antes, sin problema. Unha muriña, unha bubela, unha bubilla, posiblemente tamén. Unha urraca, un corvo, eso coñecedes, non? Pois, eso é moi importante. Parece unha tontería, pero xa ter ese coñecemento de tamaño, proporción, desas especies moi comuns, van a axudar a que des o salto ás seguintes especies, porque van a poder comparar, non? Entonces, solemos recomendar sempre este libro, ten as aves galegas, a maior parte delas, ainda que aquí o número chegaba ás 300 e pico. Claro, a listaxe de aves en Galicia vai aumentando todos os anos, porque, como decía antes, poden chegar aves americanas que nunca se viron, temos unha especie máis. Posiblemente estamos ahora en torno aos 440, 50 especies, non? Entón, esta guía, dentro dos anos habrá que ampliála, que meterlle 30, 40 especies máis. Pero, bueno, sobra. Estes de penas patiño, despois podedes sacarle unha foto, vale las ter aquí, o sea, sacarles unha foto, e ven con un CD de cantos, que tamén é interesante. Despois, Vive nos explicará cosas de ferramentas tecnolóxicas que igual isto xa podemos sustituir por outras cousas, pero tamén o trae, non? Entón, pues, bueno, esta guía é recomendable, moi recomendable. O precio vai ser os 53 euros, non é moi barata, pero bueno, vai a ter, este esa opción. En calquera caso, para empezar,
eu quizás recomendaría estas, para empezar de cero, igual esa a seguinte que compremos. Porque estas son guías, tanto a que editou a SEO, ahora xa hai outras edicións, están, ou esta da Aves de Europa, que tamén vos vai quedar aquí, que é Editorial Links, son guías que costan 12 euros, 18 euros, que as podedes levar casi nun bolsillo, que se vos molla, pois se dá pena, pero claro, se molla unha guía de 50 euros, igual chegas a casa deprimido, non? Pero estas, por exemplo, son moi de trote, o típico, podes levar esta de pastas duras, esta da SEO, e esta de Links, esta que é de outra edición. Sí, pois mira, esa debe ser a última edición, mira, temos as 3 edicións case, esta debe ser a primeira. Pois estas son guías con unha calidade de dibuixos moi boa, referenciada ás aves da Península Ibérica. Esta é unha guía escrita por autores do norte de Europa e teñen tamén un montón de especies en dibuixos máis pequeniños, pero moi completo. Entón, calquera destas dúas, para empezar de cero, quizás sería o ideal, e logo xa enmarcamos o que son os paxaros dentro dunha guía de aves de Galiza, como pode ser esta de Bahía, como decía antes o ilustrador Carlos Silva. Pero se xa nos vamos, os que xa estamos metidos en temas de guías, que en bichos xa un poquinho máis difíciles e tal, este é a Biblia dos ornitólogos. Estas sería. Hai máis edicións, creo que a última de pastas negras. É unha guía que custa máis de 50 euros tamén, pero é brutal. A guía, chamámoslle comúnmente a guía Collins, porque a editorial inglesa que publicou era a editorial Collins. Actualmente, bueno, está é unha guía de Omega. E, bueno, é alucinante esta guía, non hai palabras. O sea, aquí ven case todo, aparte, son dibuixos con moitas posturas, cambios de plumaxe, e tal. Claro, se empezamos de cero e compramos esta guía, abrimos por aquí e xa nos seguimos. Pois, hostia, xa solo de escribentas, pois hai 25. Xa nos mete medio, non? Por eso digo, baixamos un poquito a perspectiva, e logo nos compramos esta. Esta va de la ter en casa, va de la ter que comprar e ter en casa. Esa comprada en inglés ou en portugués costa 20 euros. Entonces, eso te delo en conta. En castellano, Editorial Omega, pues, non se porta ben cos naturalistas e nos cobran guías a máis de 50 euros. Moitas delas a casi 70 euros. Pero bueno, moi recomendable. Vale. Entonces, pues bueno, tedes un poquinho de recomendacións. E logo, hai un par de libros de compañeros do grupo, tanto Antonio Sandoval como José Damián Romeu Cousido, Cuando ver aves en Galicia, ou las aves marinas de Estaca de Bares. En concreto, Estaca de Bares é un lugar moi interesante, onde podemos, en un día que llevar telescopio, con prismático non facemos moito ali, pero con un telescopio podemos ver, digamos que chamanlle, así un poquinho de broma, o Serengeti galego, non? Porque nese fragmento de migracións pasan posiblemente máis de 1 millón de aves por ali, facendo esa curviña de Estaca e baixando hacia o sur de Europa, hacia África. É un libro moi recomendable, e Cuando ver aves en Galicia, dache as pautas, os lugares, os momentos do ano, o tipo de especies que podes ver en cada momento do ano. O que vos explicaba eu de inverno, a escribenta das neves, podémola ver, non? Só vamos poder ver no inverno. Esas claves están neste libriño dos dous compañeros nosos, Cosme Damián Romai e Antonio Sandoval. Xa tedes guías da Bombo, para empezar. Cuaderno de campo. Bueno, parece unha tontería, pero un cuaderno de campo, unha libretiña. As tecnoloxías comigo non van moito, desgraciadamente, que bueno. Pero si o cuaderno de campo sempre vos ten que acompañar. Logo, podedes utilizar aplicacións, apps, que hai 1000 tamén, plataformas de ciencia cidadá, que tamén lo comentaremos a ver se nos dá tempo ao final. Pero un cuaderno de campo onde anotedes a data, condiciones meteorolóxicas, listaxe de especies que vimos ese día, algún dibuxiño de alguna especie que non coñezamos, como comentaba Vivi, as partes dun ave, dibuixar ese colorido do bispillo, da cabeza, porque igual ali, nin con a guía, non somos capaces de distinguir, entón con esas notas na casa con máis calma, pois podemos chegar a esa especie. Hoxe en día hai cámaras digitales moi boas, estas bridge, que son auténticos telescopios andantes, que bueno, tens un poquinho máis esa posibilidade de sacar unha foto, ainda que seas testimonial, pero levála a casa e logo analizala ou compartila con alguén. Ainda que as fotos das aves, cando te chega unha foto, unha consulta, podes errar. O sea, a foto a veces, a condiciones de luz, como está posta, sobre todo en bichos raros, non é fácil, non é un material que igual podemos dicir, bueno, pois era tal bicho a través dunha foto.
Algún sí, outros non. Pero bueno, sería un poquinho, pero eso, sobre todo moi importante anotar o que vedes. Parece unha chorrada, pero anotar o que vedes, tanto nun cuaderno de campo como nunha app, como as que temos hoxe en día, é importantísimo. Eso é ciencia cidadá. Eu sempre o conto, o compañeiro de afición, o compañeiro de afición máis grande que teño é o meu irmán, un poquinho máis novo que a min. Meus pais tiñan unha leira en Oleiros, a Organización dos Regos, todo o mundo igual a coñece, pois por esa zona tiñamos unha leira, e eu na miña adolescencia, e o meu irmán, cando era neno, pois durante 10 anos recollimos todas as... Bueno, facíamos un paseo todos os sábados. Chegábamos á finca, meu pai pois a sachar e a plantar as legumes e tal, e nós facíamos un percorrido entre chalés, entre eucaliptais, unha pequena braña, unha fraga mal conservada, un poquinho de zona de campiña que ainda se conservaba, e, bueno, hortas, non? E todas. Neses 10 anos, meu irmán foi como aprendimos a despachar. Eu non estaba no grupo Hábitat nese momento. Pero durante eses 10 anos registramos máis de 90 especies nese entorno que non ten nada. Non é unha marisma, non eran aves marinas, eran todas aves propias de campiña, de entornos forestais e de xardín. En eses 10 anos deses recorridos, aparte temos meticulosamente registrado nunha libreta enorme, un montón de xornadas de campo que fixemos, e chegamos a sobrepasar as 90 especies de paxaros. Ningún dos dous somos biólogos. Eu son da rama de economía, meu irmán é ingeniero técnico industrial. Pero chegamos a... Non só fomos capaces de aprender a distinguir eses paxaros a través dunha guía, que, bueno, non eran estas guías. O sea, nesa época non había estas guías. Da historia das guías, e os nosos fundadores do grupo, pois, esta é a primeira edición da guía Peterson, que bueno, esta é unha joia, esta é do ano 57, era as guías que utilizaban os fundadores do grupo, no ano 79, no ano 73, cando se traduciu ao castelán, pois, tal, teríamos este tipo de ilustracións, blanco e negro, aquí temos o pombo que decías ti antes, claro, esta guía do ano 57, pero traballaban con isto. Eu, nos anos 80, pois, traballaba con guías de fotografía, con unha sola fotografía do bicho, mal posto, pouca luz, as fotos non eran moi boas. Recordo a guía Blume, a guía Verés de aves, que anda por aí rulando. E aprendíamos así, pero ainda así aprendían. E ainda así aprendimos a diferenciar 90 especies de paxaros, que é unha pasada. Se chegades a eso, o salto as guías boas, a un bon telescopio, o vades a dar. Estou convencido. Entón, pues, bueno, animarvos moito, non fai falta ser... De feito, os grandes ornitólogos non... que fan seguimientos, como falaba o caso de José Souza, de José Luis Rabuñal, esta ciencia da ornitoloxía, pois, moita xente non é do campo da bioloxía. Pero, claro, aí entróngase moi ben a afición, o gusto pola observación, por contar aves, por pensarlas, por ver distribuciones, e eso está ao alcance de calqueira. Disfrutar das aves está ao alcance de calqueira. Sabedes que é un grupo de animais fácil de observar, o temos ao lado. Se queremos dedicarnos a observar mamíferos, levámoslo difícil, Se queremos ver, bueno, difícil, se vas ao sitio adecuado, coa óptica adecuada, pero é difícil ver, pois eu que sei, un raposo, bueno, ou non, unha lontra, pois xa non falemos de bichos raros, un lobo, un desmán, tal, pero pois se utilizan outras técnicas, cámaras de seguimiento, cámaras destas de fototrampeo, hai outras técnicas, pero os paxaros. Teño un xardín pequeniño ao lado da casa, estamos no mes de agosto, setembro, vou ao xardín porque ahora mismo coincide que é a época que pasan os papamoscas tarrojillos, unha especie que só la podemos ver 30 días ao ano en Galicia. E vas ali nese parque e posiblemente se hai un paso bon como hai este ano, vemos o papamoscas tarrojillo ali, vale? Entón, pues, bueno, aproveitades eses espacios verdes, esas zonas verdes que tedes, se vivides na Coruña, nos arredores, ir a zonas costeiras nesta época é moi interesante. Ahora mesmo pola zona costeira están pasando os torcecuellos, con ave forestal de picos de Europa, están pasando pola costa. Temos as collalbas, temos, bueno, digo os nomes en castelán, a collalba gris, temos a curruca zarcera, especies que en Galicia, en entornos donde podría verlas, non las vemos, e las vemos en la costa. O sea, bichos que son forestales, e claro, todos esos bichos veñen do norte de Europa, recalan en Galicia uns días e píranse. Hai 3 días había playas, contamos con as 5 collalbas grises,
tamén Punterminia, e Papamoscas, o Cerrojillo, penso que 20 ou 30, tanto nas lapas como ali no... Claro, pois é que é un momento clave agora. Vos recomendo que sallades os cabos, as zonas de cabo, porque vades a ver bichos que non vades a ver en todo o ano. Nos estivemos aí unha semana nas Illas Isargas, facendo ali un estudio e mirando ali unhas cousas, e había decenas de papamoscas cerrojillos, decenas, nunca vira tantos. Claro, estaban entrando do mar e paraban na illa. Collalba gris, bueno, estas que estamos falando, Coluca tercera, bueno, era un espectáculo. Pero é este fragmento do ano, de baixada deses bichiños que veñen de... Pero tamén atopamos un colirrojo real. Colirrojo real, Taravilla norteña, que é un sitio chulo. É unha Torre de Hércules, que é outro lugar son de Monte Alto, pasaba moito pola zona da Torre. Ali teño citas de Aguilucho Lagunero, Curuxa das Xunqueiras, o sea, Lechoza Campestre, os Escribanos Nivais, Falaropos, o que queirades. Botades un ano visitando a Torre de Hércules en diferentes momentos do ano, pois facedes unha lista de máis de 100 especies. Porque tedes mar, tenes un punto clave de inmigración, que é as zonas dos cabos, dos bichos que veñen cansadísimos, xa se posan, o primeiro que fan é posarse no campo que ven, inda que non sea o seu entorno, e logo siguen a migración. Bubelas, é relativamente fácil de ver bubela na Torre de Hércules. Monte de San Pedro, un lugar moi interesante. Ver cuco, ver críalos, un bicho que non cría apenas en Galicia, el críalo que é parecido a un cuco. Pois hai observaciones en el Monte de San Pedro. Xa non estou falando do Faro de Mera, da zona de Dexio, xa non falo de lugares de interior, como pode ser Sobrado dos Monxes, daremos unhas pinceladas de espacios interesantes. A Reserva da Biosfera editou unha ruta, 18 rutas ou lugares, meteorolóxicamente falando, interesantes, que creo que se pode descargar, ou non, pode se descargar. Entón, hai moitas pistas tamén de lugares próximos a vosa casa, e que podedes disfrutar. Pero las claves aí as tedes. Me comento das diapositivas, pero todo está resumido aí. Entidades ambientales de Galicia, tenemos Sociedad Agraria de Gestión Natural, SGAO, que es dedicada más a las aves, y nosotros que somos como naturalistas en general, pues nos dedicamos un poco a todo. Publicaciones que se tal. Entidades internacionales, decir que la RSPB, esta de aquí, que fue creada a finales del siglo XIX en Gran Bretaña, tiene más socios que cualquier equipo de fútbol del mundo, o sea, tiene más de 1.200.000 socios, solo esa entidad, y custodia decenas de espacios naturales. Fijaros qué cambio de filosofía, aquí somos pocos cientos, en la península ibérica la SEO tiene 12.000 socios, ahí estamos hablando de una entidad ambiental conservacionista dedicada a las aves en su inicio, que tiene 1.200.000 socios. Auténtica privada. Tipos de prismáticos, telescopios. Y vamos un poquito a este punto y ya rápido. Lugares importantes para observar aves acuáticas en Galicia. Sin lugar a duda, lo que decíamos, somos potencia en gaviotas, somos potencia en especies de aves de zonas húmedas, de limícolas. Entonces, aunque cualquier sitio nos vale para ir a ver aves, como decíamos, un jardín, la huerta de nuestros abuelos, nuestra aldea, pues si nos vamos a estos entornos donde podemos ver aves acuáticas, iríamos a nuestras rías y marismas. Galicia tiene más de 1.000 kilómetros de costa, muchos humedales, mejor o peor conservados, porque muchos humedales, otros desaparecieron, como la línea. Encoros y lagoas, incluso los encoros artificiales, pues claro, son modificación de hábitat, donde la fauna también llega, porque tiene esas condiciones de agua y de alimentación. Por ejemplo, de Laguna Sobrado dos Monxes, es un sitio muy chulo, si no lo conocéis, pequeñito pero muy agradable, igual nos da tiempo a contar algo. Y bueno, y toda la costa en esta época, os vuelvo a insistir otra vez, desde mediados de agosto hasta primera quincena de octubre veremos bichos que no vamos a ver en todo el año. Entonces, bocadillo, vamos a un sitio que tengamos un poquito de sombrita y nos fijamos en los tojos o en las zonas de monte bajo abiertas que hay alrededor de ese monte de San Pedro, de esa costa de Dexio, de Punta Herminia. Aquí está sectorizado por zonas, orientado más bien a zonas húmedas. Bueno, ya veis ahí un poco la zonificación, la zona norte de Lugo. Estaca de Bares es un sitio que deberéis de visitar una vez, por lo menos una vez. Hay que ir con telescopio, o si no un día de temporal, que allí no aguanta ni Dios, pero los alcatraces pasan muy cerca. Pero bueno, es un sitio que realmente, allí siempre hay compañeros observando aves marinas y conteando ese paso, contando cuántas pasan este año de esta especie y de otra especie. Están allí los compañeros Antonio Sandoval, los hermanos Pita, bueno, hay una serie de personas que van allí en la zona de Ortegal a contear todas estas aves.
Y como decía antes, realmente es que es el Serengeti gallego. O sea, allí están contabilizadas más de 1 millón de aves que cruzan por la costa. Y cruza de todo, desde espátulas, alcatraces, págalos, falaropos, negrones, zarapitos, garzas, todo va bordeando porque bueno, les gusta esa ruta. Y bueno, es un sitio que gente de fuera de Europa viene a Estaca de Bares a pasar unos días a ver un poco este espectáculo. Desde Estaca de Bares han visto albatros, piqueros pardos, auténticas rarezas que no llegan a Galicia, el alcatraz el piquero pardo, que es un mascato de las zonas tropicales del Caribe, pues hay observaciones ahí. Claro, al final el océano Atlántico es una batidora cuando le metes una borrasca, ¿sabes? Le metes ahí una borrasca potente, una ciclogénesis, y eso manda pájaros a todos lados. Entonces, quien está allí, pues albatros hay varias observaciones, hay especies de págalos muy raras que también se vieron allí, paíños, infinidad. Aquí Vivi, que va más veces que yo hasta acá, bueno, pero ha sido más veces que sí, ahí vas allí siempre en esta época, tienes a 2, 3, 4, 5 personas allí, igual ni te hablan, pero están allí contando los bichos. Bueno, voy a tener un poquito un resumen de las zonas. La Limia, referenciar a la Limia, que era la zona húmeda de agua dulce de interior más grande de la península ibérica, que no queda apenas nada, a ver si algún día pues, hay algún plan de restauración y aumentan las hectáreas. Mientras tanto, pues se están contaminando los acuíferos, se deseca, un auténtico desastre, la pobre Limia, pero bueno, se van haciendo cosas con custodia de territorio, con la Sociedad Galega de Gestión Natural ahí. Migraciones. Antes conté los que estaban conmigo un caso espectacular de un ave que es una aguja colipinta. ¿Visteis aguja colipinta? Sí. Aguja colipinta vimos. Bueno, es una limícola parecida al mazarico, que lo hemos visto todos, ¿no? Mazarico chillador, bueno, pues es un ave que es migratorio. Luego os cuento un caso. Básicamente, las aves migratorias, que tenemos bastantes especies que migran, bastantes, ¿no? Lo que os decía un poco al principio de la charla, en otoño bajan del norte al sur, porque realmente en la zona norte, en verano, hay una explosión de vida, de insectos, de vida, de peces, de tal, y cuando se empieza a enfriar aquello, se empieza a terminar el alimento, los días son más cortos, se empieza a hacer frío, los bichos nos volvemos. Entonces ya bajan hacia África, ¿no? En concreto, en la migración del norte de Europa hacia África. En Estados Unidos, en América, pues pasa todo lo mismo. Las mismas autopistas, con especies muy similares a las de Europa, pues pasa lo mismo. Pues tienen sus rutas y cruzan desde el norte de Canadá hasta Sudamérica. Entonces, estos viajes están concentrados ahora mismo y después en esa primavera que también os explicaba, ¿no? Esa primavera tardía de marzo. Quizás aquí en Galicia el mes central es desde la última quincena de abril a la primera de mayo. Justo ahí se concentra el paso. Podéis ir un día a Ponteceso si los vientos han sido buenos, como comentaba Raboñal alguna vez, pues ver un bando mixto de aguja colipinta y colinegra de 3.000 ejemplares. Eso es un espectáculo que no es habitual. Entonces, si estáis en ese momento y ha coincidido bien el tiempo, pues podéis disfrutar de eso, ¿no? Entonces, bueno, las migraciones podríamos hacer solo una mañana hablando solo de las migraciones. Pero os voy a contar solo un caso que ya lo contan mis compañeros. La aguja colipinta, que es una limícola parecida al zarapito, solo que con el pico recto. En el año, si no me equivoco, 2012, después siguieron marcando agujas colipintas, 2015. Unos neozelandeses marcaron con un GPS una aguja colipinta. Bueno, la marcaron en Nueva Zelanda. No la marcaron en Nueva Zelanda, la marcaron en el norte. Y os diré dónde en el norte, pues en la zona del Yucatán, en la zona de Yucatán, de Alaska, ¿no? En la zona de Alaska. Y esa la marcaron ahí con GPS para saber un poco por dónde iba, ¿no? Y esa misma aguja colipinta, que llevaban E7 o algo así, le pusieron un código, pues durante 7 días estuvo migrando desde Alaska y llegó a Nueva Zelanda sin hacer ninguna parada para beber ni alimentarse. O sea, flipar, como un pájaro de un tamaño medio, pudo haber estado volando 7 días ininterrumpidamente, sin comer ni beber, y llegar a Nueva Zelanda. Se hizo del tirón cerca de 12.000 kilómetros. También lo comentaba antes, los investigadores iban siguiendo con el GPS ese bicho y decían, bueno, hoy se muere el bicho. Porque no era posible que un bicho aguantara 2, 3, 4 días volando sin parar, día y noche, sin posarse en ningún lado, y se hizo ese viaje hasta Nueva Zelanda. Es la migración conocida, sostenida en el tiempo, más larga que se tiene detectado. Hoy día este tipo de marcajes se hacen más habitualmente.
otras especies. Sin embargo, al revés, cuando migraba hacia Alaska, lo que hacía el bicho era ir parando ya en China, Vietnam, iba haciendo ya unas paradillas, ¿no? Entonces, pues bueno, es un ejemplo de migración brutal. A nivel de aquí, las golondrinas, las ardillas, los aviones comunes, los cucos. Es que un cuco, una bubilla, todas estas especies, las golondrinas, que llegan a la península ibérica, que llegan a Galicia, han venido del Camerún. O sea, se han hecho 5.000 kilómetros y han llegado al mismo sitio de donde nacieron, muchas de ellas, en el caso de las golondrinas, es así. Entonces, claro, esas pequeñas historias que hay detrás de esas migraciones, a mí me parece lo más alucinante del mundo de las aves, porque orientarse, llegar al mismo sitio, no perderse, no morirse en el intento. Y bueno, os recomiendo que participéis en alguna actividad de avellamiento científico, después a ver si nos da tiempo a contar alguna cosita más. Bueno, las migraciones, súper espectáculo, os metéis en internet y podéis ver 1000 casos, 1000 cositas, 1000 curiosidades. ¿Cómo lo hacen? Aún a día de hoy no se sabe. No se sabe a ciencia cierta. Si es que siguen, bueno, hay muchos, las aves van siguiendo, pueden seguir montañas, la costa, pueden, incluso ese imán magnético que tienen en la cabeza, la referencia de las estrellas, realmente es un misterio que se va conociendo pocas cosas, pero realmente se pueden orientar por la topografía, por las estrellas, por ese sentimiento de volver a donde nacieron, realmente es una auténtica pasada. Aquí tenemos algunos ejemplos, el comarrejero, el charrán, el cuco, este es un cuco, aquí el de abajo todo, la cigüeña es una de las más típicas. Y ya veis un poquito, las especies en Europa tienen como nudos de, como decir en Algeciras, ¿no? Los que van a Marruecos en verano para visitar a la familia, pues pasan por Algeciras, ¿no? Pues aquí muchas de nuestras aves pasan por Gibraltar, en Europa pasan también por el estrecho del Bósforo, y bueno, tienen como esas, entonces ciertas especies pues van por tal sitio, otras se van repartiendo. Obviamente, un bicho que cría en Rusia, lo mejor es que no venga a Galicia a migrar, o sea, que pase para África un poco más en línea recta, ¿no? Y esto toca ahora, bueno, muy rápido, dentro de los proyectos que hace Hábitat, dentro de este entorno, con la reserva de la biosfera o de forma voluntaria, pues tenemos varios proyectos. Proyecto Noucho es un proyecto que se dedica a estudiar rapaces nocturnas. Si tenéis citas de lechuza, cara, bautillo, mochuelo, en cualquier lado de Galicia, nos interesa. Entonces, como nadie se dedica a estudiar los búhos en Galicia, pues nos dedicamos un poco a recoger esas citas, un poco para intentar hacer mapas de distribución. Vemos que algunas están desapareciendo, como el caso del mochuelo, otras están disminuyendo mucho, como pueden ser las lechuzas, sin embargo el cárabo va aumentando. Entonces, como tengáis alguna observación de alguna rapaz nocturna, podéis dar de alta como colaboradores y a partir de ahí nos mandáis alguna observación de un bicho muerto, atropellado, vivo, lo escucháis y lo sabéis de diferenciar. Ahí tenemos especies de rapaces nocturnos que tenemos en Galicia: cárabo, búho real, lechuza, búho chico, portillo, lechuza campestre y mochuelo. Parece mentira, tenemos todas esas especies de búhos en Galicia, tenemos este proyecto que es Inspección de Playas de La Coruña, que lo lleva nuestra compañera Tocha. Si vosotros salís por alguna playa regularmente a pasearla, a disfrutarla, y observáis que hay plásticos, hay aves muertas, alguna gaviota muerta y tal, también sería muy interesante que os metierais en este proyecto, porque nos avisáis de esas especies, algunas las vamos a buscar para poder tomarle biometrías o tal. Entonces, bueno, pues yo vivo en Gandarío y voy todas las tardes a dar un paseo. Bueno, pues igual esa playa y esos paseos, si detectas algún día alguna anomalía o ves excesivo plástico o tal, pues eso es bueno recogerlo en alguna ficha que tiene este proyecto, ¿no? Aquí tenemos un ejemplo, hace justo previo a la pandemia, ¿no? Fue el sentinazo este de... Y durante, sí. En 2019, ¿no? Febrero del 2020. 2020, febrero del 2020. Febrero hasta mediados de marzo, que fue cuando nosotros tengamos todo. Bueno, claro. Pues justo antes de la pandemia hubo un sentinazo, o sea, un barco debió limpiar bodegas y no sabemos ni lo que tiró, porque era una sustancia anaranjada que quedaban, y realmente recogimos, sobre todo frailecillos, muchísimos, decenas de frailecillos. El número final se publicó un poco todo ese trabajo de voluntarios que siguieron un poquito ese sentinazo, los bichos que iban recogiendo, también participaba Adega,
básicamente Adega, y en el Grove creo que también los Deseo de Pontevedra. Nos coordinamos de una forma así rápida y visitábamos playas. Entonces, araos, frailecillos, alguna movella, algún colimbo, gaviotas de todo tipo. Realmente fue un episodio bastante brutal, que no tuvo mucha repercusión en medios, pero nosotros al final sacamos un informe con todos los bichos que recolectamos. Ya no sabemos si la administración le siguió la pista a ese vertido, porque eso hoy día se sabe muy fácil porque se le hace seguimiento a los barcos, ¿no? Por el localiza todo, creo que, bueno, puede seguir. Entonces yo creo que no sería demasiado difícil saber qué sustancia fue la que vertieron y que mató centenares de aves, y eso fue hace nada, ¿eh? Pero como estábamos más o menos coordinados, yo me iba a una playa, tú te ibas a otra, nos dio tiempo a recoger mucho. Perdón, que el corredor es Atlántico, pasan tantos miles de barcos. Sí, pero analizando la sustancia, porque era una sustancia bastante llamativa, era de color anaranjado, era como una grasa rara, no era petróleo, era una cosa, ¿no veis aquel arao que está así como un poquito anaranjado? Y yo cogí muchos frailecillos, unos cuantos, en Pontevedra también, y es que realmente es que era una cosa rara, yo no sabía decir, no era el marejé, no era petróleo, no era chapapote, era otra cosa. Y pues el proyecto que tenemos en Pillara, en Baldallo, que salimos con voluntarios a un poco ayudar a detectar esos nidos. La Pillara es un pajarillo que pone los huevos en la arena, entonces está sometido un poquito a la presión pues, de perros sueltos, de pisoteo. Entonces cuando se detecta un nido se avisa a la administración y a veces se decide poner una jaula para defender y que el bicho críe y luego que de esa jaula puede escapar, puede entrar y salir, incubar y tal. Entonces, decir que en Baldallo hay 4 o 5 parejas, en Galicia hay 70 parejas, y que este año, por ejemplo, en Baldallo, pues, se localizaron en torno a 23 nidos de Pillara das Dunas, solo se sacaron 4 pollos. O sea, fijar la cantidad de pérdida de huevos que hay ahí, por molestias, por causas naturales, por el tiempo también, porque también esos efectos también pasan. Pero bueno, si os apetece en verano, desde marzo al mes de agosto, participar en alguna salida, y dice, bueno, pues yo voy a Baldallo y me ofrezco. Bueno, pues ya se explica un poco cómo es el procedimiento, y también Senda Nova está con nosotros en este, que es una entidad ambiental de Carballo. Y entre Senda Nova y Hábitat, pues vigilamos un poquito la playa de Baldallo. Estos son 3 ejemplos de proyectos de ciencia ciudadana, de colaboración que podéis hacer, ¿vale? Dentro de lo que es Hábitat. Bueno, felicitarvos polas boas atitudes que vin agora saindo aí ao campo, moitas preguntas, moitas ganas, eso é maravilloso. E nada, brevemente, pois o elemento científico. Falamos de que a ornitoloxía moitas veces se utiliza para facer ciencia. Unha forma que hai de facer ciencia é mediante o anelamento. É dicir, a captura dunha ave 2 veces no mesmo lugar ou nun lugar diferente. Isto para que nos vale? Pois para as migracións. Pois pensade nun animal pois que se anelou aquí en Ponteceso e se recupera pois no norte, pois en Groenlandia ou en Islandia. Pois xa se sabe que ese animal que utiliza esa ruta, que acaba ali, moitas veces pasado o tempo, mídese tamén a idade que teñen, o sexo, calquer característica tamén física. Entón, se sabe cando se recupera, pode saber cantos anos ten, unha aproximación. Se cando se colleu de polo e se recupera 6 anos máis tarde, pois sábese que ese animal ten 6 anos, sábese que rutas se empregan para viaxar, sábense a donde van, por exemplo, na época de cría, ou por onde pasan de camiño a donde van a criar ou a donde van a repousar en inverno, perdón. Conseguir capturar unha ave en diferentes momentos. Como, obxectivos tamén, a longevidade dos animais e coñecer moito sobre a especie a nivel bioloxía, a nivel morfoloxía. Sobre estas cousas, se non os colles en man, é imposible sabelo. Entón, teñense moitos datos e moitas veces sacanse conclusións como que as papuxas das amoras, a curruca cabecinegra, que se recuperan en Ponteceso en inverno, non son os mesmos que se recuperan en verán. E por fora son exactamente iguais, pero resulta que hai unhas que de tamaño, a simple vista, son lixeiramente máis grandes. As de inverno, pois esas veñen do norte. Perdón, as que se recuperan en verán son as que veñen do norte. Fixen un pouquinho lío. E as de inverno, pois veñen do sur. Vale, e se son poboacións diferentes que se recuperan no mesmo sitio. E gracias a esa medida en man se poden obter estes datos. E así, pois, máis diferentes datos. O que hai que facer, estes son os grupos de anelamento que temos en Hábitat. Hércules traballa principalmente na zona de Ponteceso e Filoscopus máis tamén na zona de Cecebre ou Ociam. Zonas moi boas tamén para ver aves. O que se fai é colocar unhas redes. Isto hai que facelo antes de que amanezca para que as aves non as detecten
e pasar continuamente, vale? Non podes pasar todo o tempo porque hai que levar un rexistro científico das horas as que acolles, pero das unha volta, cóllelas, márcalas, libéralas e das outra volta, non? E isto non o pode facer nin todo o mundo. Bueno, aí está. Fai falta pasar un examen que é complexo, moi complexo. Require coñecementos teóricos e prácticos. É dicir, hai que saber, pues, digamos, como muda, por exemplo, esas 668 especies da Península Ibérica. Podemos poñer un exemplo, non? A ver, despois non é tan complicado, pero prácticamente. No examen, colleche calquera ave na rede, e tú tens que saber a idade, o sexo, como muda, en que época está. Non é nada fácil, non o pode facer calqueira. Ten uns requerimentos moi exixentes. E, bueno, eso, captúranse, anélanse e soltanse. Hai outros tipos de anelamento, como poden ser estas marcas do pico. A veces utilizan anelas de colores, que seguro que a mellor as bichedes máis a tipo limícolas. Eso permite saber delas sin necesidade de volver a capturalas. Capturanse unha vez, márcanse, e despois xa desde a distancia ves o código de cores e xa non as tens que volver a capturar. E despois temos as de gaivotas, por exemplo, pues varía o seu diámetro segundo a pata da especie. Prácticas que non son científicas, vale? A cetrería non é unha práctica científica, ten outra utilidade. O silvestrismo, pois que é ilegal, que é esa captura de paxaros cantores pois para concursos ou para venta. A columbofilia, pois este uso das pombas pois para crialas, ou a veces hai algún tipo de competición. Ou, bueno, pois algunhas aves de corral que tamén poden ser marcadas. Isto non sería científico. Estos son exemplos de aves que collemos en anelamento, vale? Pois, por exemplo, o bilúrico bailón, o a escribenta das canaveiras. Esta é a escribenta das canaveiras, pero a subespecie noroccidental, vale? É dicir, é unha especie que ten un proxecto de conservación, está protegida por lei de 2007, o proxecto de conservación salió en 2013 e aínda a día de hoxe non está aplicado. Había 600 parellas, porque esta só se atopa en Galiza e en Portugal. Había 600 parellas e a día de hoxe pois, xa quedan alrededor de 110. Entón, bueno, pois eso é un pouco o panorama que temos a nivel de legislación ambiental e a súa aplicación. Despois temos aquí o gabeador e este é o peto formigueiro que vos o torce cuellos que vos falaba Santi. Este, cando colles en man, ten un reflexo que mover a cabeza así para os lados, que fai como casi que parece un robot, e hipotecízase que eso pode ser unha estrategia para confundir o adversario, que poida pensar que é algún tipo de serpe ou algo así. Vale, outras formas de registrar os movimentos das aves poden ser mediante uso de GPS ou data loggers, que o que fan é, bueno, que fai falta capturar a ave de novo para recuperar eses datos. Estas novas tecnoloxías, bueno, pois o que suceden, pois que nos dan datos máis exactos, non? A ventaxa que teñen, sabemos se para unha ave, pois para criar ou para pasar o inverno ou non, ou se só de paso, mentres que no anelamento tradicional non. É máis fácil pois seguir a súa ruta. Con o anelamento tradicional pois telo que recapturar, que non sempre sucede. Pero bueno, o anelamento tradicional é máis económico e ademais permite facer moitas máis capturas. É moito máis sinxelo de facer. Bueno, tamén hai a oportunidade de collelos en man, aínda que co GPS tamén os colles en man. Cando colles máis en man, pois podes máis comparar os datos que observas, non? E aquí temos a parte de ferramentas digitais, vale? Hoxe en día, pois todos levamos o móvil en riba. Entón, as guías están moi ben e complementan moi ben ao uso das ferramentas, pero, bueno, hai moitas que nos van a axudar a sair ao campo e, ao mellor, estando soas e sós, pois, poder identificar o que estamos vendo. Eso, pois, as vantaxes. Danche unha información no momento. É dicir, tú subes ao mellor unha rede social e xa ao momento podes ter algún tipo de información. Pois, portabilidade, pois, poden ser máis cómodas de levar. Tamén, permite facer ciencia cidadá, permite acceder a moita xente a aportar información. Ademais, haber revisores, é dicir, que aínda se esa información, a veces temos dúbidas se é correcta ou non, hai persoas que se encargan de cerciorarse de que esa información é correcta. Permite compartir os datos, isto é unha revolución, é dicir, imaginadevos se nos en Hábitat tuéramos os nosos datos, pero non puidéramos transmitirlos a ninguén máis porque non houbera redes sociais ou non nos comunicáramos con ninguén. En cambio, agora, pois, podemos coller todos os datos dunha especie que está distribuída por todo o mundo e poñelos en conxunto, por exemplo. E, bueno, tamén ten algunhas desvantaxes, como que se nos pode acabar a batería, que hai xente que lle gosta moito a súa aplicación, por lo tanto, nunca debería implicar a desaparición deste tipo de obxetos.
bueno, e que poden quedarse obsoletas as webs a veces, as aplicacións, aínda que a nivel de actualización están máis actualizadas que as guías. A mellor a distribución das especies, nunha aplicación hai alguén que está actualizando as observacións ano tras ano e a mellor na guía, bueno, pues tens que esperar que saia a seguinte edición. Me pasaba antes que me preguntabades, mira, que na guía aquí non aparece esta especie na distribución galega, non? Bueno, pues as aplicacións sí que a terían. Vale, exemplos de aplicacións. A mellor algunhas xa as coñecedes. Son vos algunhas destas? Sí, verdade. Vale, e Naturalist é unha aplicación, podes a mellor quitarlle unha foto se queredes, que permite, mediante foto, pois tanto tú subir unha cita a unha comunidade como que automáticamente o programa che ofrezca unha identificación aproximada desa especie. Ademais, hai xente que valida as citas. Ti subes unha cita e unha persona xa che contesta ao mellor aos 5 minutos, depende, pois te confirma a tua identificación ou escríbeche, non é esa especie. Ten para descargar a aplicación no móvil. Entón, pois é moi cómodo. Vale, vas ao campo, ves algo, tac. Para as aves, pois teremos a mellor que sacarlle a foto como podamos, cos teles ou coas cámaras bridge ou as mirrorless e subila despois. Pero está moi ben. E o logo que vedes aí do paxariño verde é o logo da aplicación e a do lado chamase SIC, que é un pouco para xogar. Despois está a biodiversidade.eu. Esta está moi ben, non só para aves, vale? Rexistra todo tipo de especies e ten rutas tamén. Entón, a mellor ti podes ir a unha zona e te ofrecen rutas onde xa están as especies localizadas. Ao mellor de aves tes poucos, pero bueno, se sabes as especies arbóreas que hai, pois xa podes asocialas a unhas especies de aves, hábitat con especie, tamén está moi ben. Agora, desde fai pouco, ten aplicación móvil. Non sei como funciona, non a probei. Biodiversidade virtual española, bueno, pois tamén é unha recopilación de citas. Tamén permiten, os que teñen como unha pegada, como lhe decirlo, permiten a súa identificación. Entón, ou teñen unha guía, ou hai persoas que fan a identificación, ou ten algún tipo de algoritmo. Despois temos Observado, ou observation.org, é holandesa, pero ten datos a nivel mundial, e tamén ten un sistema de recoñecemento da especie automático por un algoritmo. Entón, tú subes unha fotografía ou das unha descripción e che pode axudar a especie. Dependendo do grupo de fauna ou flora, pois acerta máis ou menos, pero bueno. Noticiario ornitoxeográfico, en Galicia temos a Sociedade Galega de Ornitoloxía tamén, e ten un anuario onde se van subindo as citas. Ahora mismo funciona, pero aí atrás tuveron uns poquinhos de problemas, entón igual por eso está sendo menos coñecido últimamente. Temos eBird, ou eBird, como queirades, coñecedela. Isto hoxe en día é unha revolución, é dicir, agora mesmo nestas plataformas, calquera sae ao campo, sube o que observa, calquera persona. As persoas que son usuarias e que lles interesa poden mirar esos datos. Pensaredes a mellor, pero se me pongo sitio exato dun animal non pode ir todo o mundo para ali. Bueno, se soen poñer hotspots ou zonas de especial relevancia. Por exemplo, aquí 20 especies no Burgo e ao mellor é toda a área do Burgo. Se queres saber o sitio exacto, pois ao mellor tens que falar ti con esa persona e preguntarlle, porque senón sería moi complexo. Entón, pois eso, queres ir a un sitio, podes mirar que observas ali. E o que é máis importante, ten datos de aves de todo o mundo que permiten facer estudios. Por exemplo, o estudo de cantas aves había no mundo fíxose a partir de datos de eBird. Despois hai outros proxectos específicos que foi dos que nos falou Santi, pois o proxecto Noucho. Tedes moita información na nosa web sobre os proxectos que levamos específicos. E despois, pois, temos un poquinho exemplos de guías de campo. Se algún día non podemos levar algunha destas, vamos xustos de espazo e queremos ter un ano móvil que me saque do apuro. Aves de España da SEO, como a web, pero en forma de aplicación. Non sei se estuvechedes na web da Sociedade Española de Ornitoloxía, que vos aparece moita información de todas as especies e buscades. Estuvechedes algunha vez na web da SEO? Sí. Moi útil tamén. O BirdNet, que é un identificador de canto. Este recomendo que xa baixedes desde agora. Fai falta que non haxa ruido ambiental, que non haxa coches ou persoas falando, pero despois gravas calquer sonido e che dá unha aproximación de que especie pode ser. Bueno, tens que seleccionar así onde está o sonido, incluso se hai dúas cantando a vez, pode che dar as dúas. Dache ou moi incierto, ou casi seguro, ou probable. Se pon casi seguro,
vai ben encamiñado. Estas, a ver, teño escoitado a xente así, ornitólogos moi expertos, decir que a veces falla e tal, pero para a xente que está empezando é moi boa, e ao mellor falla si lle queres diferenciar o reclamo entre dúas especies que fan fi e outra fai fi, vale, aí pode fallar. Pero en xeral, por exemplo, para estes cantos que estamos escoitando, funciona moi ben. Temos o Merlin, que é do mismos que fan Iber, que tamén é así tipo xogo, e o Xenocanto. O Xenocanto tamén é máis ben web, tamén a xente sube sonidos de aves, e aí tedes toda unha base de datos para escoitar todas as aves do mundo. E ademais, bueno, ten unha aplicación que non é moi boa, que está feita altruista por xente que recopilou datos de Iber, e se tedes no móvil ao mellor porque necesitades moito ter cantos, pois vos sacan un apuro, pero bueno, é regulín, non é moi recomendable. E despois, pois, comentar outros proxectos. Bueno, en Habitat tamén recopilamos os datos das anelas de gaivotas. Hai unha sección específica para eso. Se algún día vedes unha gaivota e conseguides ler o código, na web de Habitat podes subir ese código e podes ver a historia da gaivota. Tamén, bueno, todas as aplicacións que mencionei antes, moitas teñen guía. E, por último, pois, comentar así un pouco que hoxe en día en Facebook, en WhatsApp ou por correo electrónico, pois hai moitos mecanismos de relacionarte con xente que ten a mesma afición que ti e compartir moita información. De feito, a verdade é que me sorprendo moito con Natureza de Galiza, aí aparece de todo. E, bueno, aí hai moito debate sempre. A veces non moi sano, pero é moi bon para aprender, eso sí. Bueno, tens algunha pregunta?